Amico recibiu a pasada tarde a visita de dúas deputadas no Congreso. Paula Fernández e Montserrat García coñeceron as instalacións do Centro de Atención Integral en Comoxo, que conta coa máis avanzada tecnoloxía tanto na área de rehabilitación como na aula de estimulación sensorial. Para coñecer en primeira persona as demandas, creemos que como diputadas tenemos que ser coñecedores de primeira mano de lo que se está haciendo en el territorio para poder después ayudar a resolver cualquier tipo de demanda o cualquier tipo de oportunidad que se pueda ir generando en torno a ellas. Siguen a máis, polo que me estaban comentando fai un momento, siguen a máis, van mellorando cada vez máis e a verdade é que están traballando por unha integración, por unha que sexa realmente, como digo eu, unha integración real e efectiva, non? Ademais de visitar o centro, as deputadas tiveron ocasión de escoitar as reivindicacións das persoas con discapacidade e as súas familias a través de Amicos. Agradecerlle que dous diputados nacionais do PSOE se acerquen aquí e, sobre todo, se acerquen a unha organización tan de base a escoitar necesidades e, sobre todo, como crear e como levar iniciativas que poidan evolucionar e transformar os modelos de servicios sociais cara a algo máis cercano ás persoas e que permitan evolucionalo cara a unha plena integración das persoas con discapacidade. Durante a visita estiveron acompañadas polo Concelleiro de Política Social e o Alcalde de Boiro, quen quixo agradecer a importante labor que desenvolve a entidade en favor da igualdade e inclusión plena a través dos distintos programas que desenvolve. Un modelo e un exemplo de asociación, non só a nivel de Galicia, senón tamén de toda España, e bueno, darlle os parabéns e as gracias por estar hoxe aquí para ver este modelo de asociación, unha asociación moi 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 dinámica que, bueno, que está innovando cada dous por tres e, bueno, un modelo a seguir neste tipo de institucións, non?